A idade non é excusa para vivir alleo ás novas tecnoloxías. A Deputación, a través da Fundación TIC, ocúpase de que ninguén quede ao marxe destas ferramentas que nos poñen o mundo a só un clic, para que todos os maiores aprendan a manexarse con ordenadores, tabletas e móviles. A TIC ofrece un variado programa de cursos e talleres nas instalacións do Inlugo. Destacar o importante labor que están a desenvolver a Fundación TIC na alfabetización digital dos lucenses maiores de 55 anos. E teño que dicir con satisfacción que esta aposta da Deputación e da TIC vese correspondida pola alta demanda que hai. Este trimestre aumenta a 29 o número de cursos, todos gratuitos, e a oferta de prazas é de 393. A presentación foi para moitos como a volta ao cole. Ademais estás entretenida, y si conoces gente, o lo que sea. Yo mucha gente no conozco porque no soy. No conozco casi nadie de aquí. Nada más una señora allá atrás. Pero a mí me gusta mucho, ¿eh? Y además, los chicos, maravillosos, ¿eh? Sonados, ¿eh? Son, te explican todo. Voy a apuntar lo mismo. Prácticamente casi lo mismo. Asunto de teléfono también, esto de móvil que tampoco lo entiendo muy bien, yo que veño ahora. Otros estrenanse hoxe. Sobre todo manejar bien el ordenador y estas cosas, que es lo que más me problemático. Siempre dependo de los hijos y no quiero que sea así. Dende logo, ninguén vai quedar o marxe. Isto é moi sano para todos nosotros, porque senón empotrámonos, falado así un pouco raro, empotrámonos nunha cousa e non pode ser. Hai que seguir vivindo, podendo, mentres a salud non lo permita. Para este trimestre tamén están previstas outras actividades como Alimentatic, que percorrerá a provincia para informar aos maiores de hábitos de alimentación saudable. Con esta programación, a Deputación promove a autonomía dos maiores, tanto de Lugo como da provincia. Nunca é tarde para aprender, e ter a capacidade, ter a oportunidade de aprender é moi bon. E se nos mantemos ao marxen das novas tecnoloxías, estaremos, en certa medida, manténdonos ao marxen da sociedade. Os cursos do Inlugo comezarán o día 20 e desenvolveránse ata o 16 de decembro. Terán lugar nas aulas do Inlugo, nas instalacións da Fundación TIC, na Rúa Plácido Rei Lemos. O prazo de inscripción abriuse hoxe mesmo. Bien.